Eu, de Juana, sei que naceu o 5 de xuño de 1896. Apelidábase López Eliza Garay. Seu pai chamábase Domingo López e era ebanista, é dicir, traballaba na madeira. E súa nai chamábase Josefa Eliza Garay. Juana López Eliza Garay, da que vos falaba Lucas, naceu en Santiago e tiña 5 irmáns, moi relevantes e vencellados ao mundo da medicina, do dereito e da docencia. Un dos seus irmáns chamábase Luís e era profesor e abogado na escola normal. E Jacob, outro dos seus irmáns, era médico e era alergólogo das infantes. En cambio, Juana estudou magisterio na escola normal de Santiago, donde ele sería director seu irmán Luís. Casou con Gerardo Gómez Veiga, que daquela era un músico moi recoñecido. Aparte de estar na cabilla da catedral, foi un subdirector da banda municipal. Pois Juana na súa vida estuvo rodeada de homes moi importantes e relevantes. Como dicía Xurxo, seus irmãos, seu marido e seu xenro, que este chegou a ser alcalde da República de Carme. Pero todos eles, polos relevantes que eran, pois deixaron a Juana un pouco na sombra, e pois esta non lle pudo dar a relevancia que quería a súa figura. Juana foi nomeada profesora suplente en Vila de Cruces, e seu amigo Gerardo aproveitou o momento para montar unha farmacia, a que chamaban a Botica Vella da Vila. Tiveronse que trasladar toda a familia para aquí, pero finalmente Gerardo conseguiu un posto no concello, pero non deixou de dedicarse á música e axudou a banda de Vila de Cruces cando necesitaron. Como profesora suplente, traballou no Colexio de Nenos de Vila de Cruces, ademais de compaxinar o traballo pois coa crianza dos fillos, despois conseguiu un posto en propiedade e o primeiro lugar no que traballou pois foi en Coruxo, en Vigo, en Pesqueiras, en Forcarei e máis en Fabra en Lalín. Eu son de Beseixos e sei que Juana estivo dando clase ali durante 3 anos. A última escola que houve neste lugar é o que agora se coñece como local social, onde ela estivo dando clase ata que foi suspendida co golpe de Estado. Entón, como todos os mestres, foi sometida á suspensión do seu cargo a través dun expediente que dicía exactamente suspensión de empleo e sueldo durante o tempo que estuvo suspendida e formación de expediente administrativo para a súa jubilación e inhabilitación para o exercicio de cargos directivos e de confianza en instituciones culturales e de enseñanza. Polo tanto, neste momento, o único recurso que lle quedaba era a súa farmacia, pero tamén foi asediada pola Garda Civil e polos falanxistas, aínda que os veciños intentaron defendelo. Realmente isto non foi suficiente e tiveron que pechar a farmacia, o que provocou que os seus fillos tiveran que fuxir de Vila de Cruces para acomodarse en distintas familias por toda Galicia. Ás veces as nosas referentes témolas na porta da casa e é preciso valorar a súa presencia e a súa influencia. Por exemplo, eu mesma non sabía que tiña algo en común con ela, que é Beseixos.